Moitas gracias ao Museo do Humor por convidarme a participar neste acto, que ademais de un placer é un auténtico privilexio. Tamén acabo de ter o privilexio primeiro de coñecer, que non coñecía aínda a exposición central desta homenaxe, e ademais de facelo da man de Alexandre, así que os privilexios seguen producíndose. Hoxe estaba a reparar no segundo apelido de Xaquín, Xaquín Marín Formoso. Normalmente non reparamos no segundo apelido. Eu creo que é un apelido moi acaído, non? Formoso, é dicir, fermoso, belo. Porque na obra de Marín creo que hai moita beleza, pero non esa beleza esteticista, senón esa beleza que se vencella a verdade, que é a auténtica beleza. Beleza e verdade, creo que son dous características que están sempre na obra de Xaquín e quería destacarlas hoxe. Polo demais, imos falar durante unha hora aproximadamente, despois creo que haberá tempo tamén para que podades facer preguntas se queredes. Uns 15 minutos, se cadra. Bueno, e benvidos a todas e a todos, que iso é o primeiro que tiña que ter dito e non dixen. Xaquín, se che parece, pois imos ser tan orixinais de comezar polo principio. A mí me parece que ti queiras. A exposición titúlase Volta á Orixe e efectivamente neste mesmo terreo ti tiveches a túa casa e a túa escola, que era a escola do teu pai. Entendo que o teu pai foi quen che aprendeu as primeiras letras e, sobre todo, que o que é máis importante para nós hoxe, quen che guiou nos primeiros debuxos. Quería saber un poquinho como recordas ese tempo e esos inicios no debuxo co teu pai. Bueno, tampouco é que me ensinara a debuxar. O que pasa que el puña todos os días no encerado unha noticia, a noticia máis salientable ao mellor do día, e puña un dibuixo que facía el. A el lle gustaba tamén dibuxar, e lle gustaba a prensa ilustrada, mercaba la Codorniz, algunhas outras, Gracia e Justicia que había entón, e a veces El Español, que era unha revista de Emilio Romero, pero a mí na revista non me interesaba nada en absoluto, pero traía unhas ilustracións de Lorenzo Goñi que eran extraordinarias. Aí poido empezar a miña vocación por dibuxar. De todas maneiras, ti dixeches que comezaches a debuxar para pintar. Querías ser pintor, supoño que pois desde moi mociño. Claro, a miña ilusión era ser pintor. Empecé antes casi, bueno, se empeza sempre dibuxando, non? Mesmo empecé dibuxando na pizarra con pizarrillo e cuspes. Pero logo pasas a querer ser pintor. Eu facía unha cousa moi curiosa, ia moito ao cine, porque meu pai era inspector de espectáculos, entre outras cousas, e tiñamos gratis a entrada, vamos, daban a entrada, Franqui nos deixaba pasar sin cobrar a entrada. Entón eu iba prácticamente todos os días ao cine. E a sair do cine eu facía unha especie de cómic da película, feita con garabatos, o sea que non me paraba a dibuixar corpos, non facía aquel clásico home ou muller que era un pau con 2 paus de brazos e 2 paus de pernas e un redondel que era a cabeza. E así facía un guión do que fora a película que viña de ver. Bueno, xa non sei o que vos quería decir, pero todo eso que empezou así a miña vocación. Non, estaba dicindo que quería ser pintor. Os meus primeiros esforzos foron para ser pintor. Saía a pintar incluso a natureza, que nunca foi o meu forte, pero saía a pintar ao campo. Non sei cantas veces sairía, tampouco foron tantas. Con Loureiro, que vivía aquí mesmo, José Luis González Loureiro, que se pode considerar un pintor tamén de Fene, pero que agora vive en Narón. Saíamos a pintar e xuntos empezamos a expoñer tamén e a movernos no mundo da pintura. Se me alongo dame un codazo. Non sei se remataches esta resposta. Eu porque agora tivemos ocasión de ver na visita guiada con Alexandre
pois un feixe dos teus cadros, non? Feitos nos anos 70. Está, curiosamente, que eu non coñecía o que é o último, aparentemente, que pintaches, do ano 86. Eu quería saber por que deixaches de pintar e se pensas volver pintar. Eso é complicado. Eu gustaríame, pero non vai poder ser. Xa estou un pouco fora de órbita de poñerme a pintar. Deixei de pintar porque, primeiro, nas discusións que virá despois con Patiño, que foi o que me meteu no cómic, falábamos de que a pintura é de élites, que só a disfrutan e a ven algunha xente máis exquisita do normal. Tampouco é, hai de todo, pero vamos, nos pensábamos que era unha cousa de élites. Eu quería comunicarme, eu quería que os meus traballos serviran para que variara a sociedade. Entón, Patiño me dixo que para eso era o cómic, que o cómic se difundía máis, que chegaba moita máis xente. Despois, co paso dos anos, tamén entendín que tampouco chega a demasiada xente, o sea, que era un esforzo inútil. Pero, bueno, tamén foi bonito estar chocando contra a parede da inutilidade. Patiño me meteu no cómic, do cómic, pois pasei facilmente a viñeta, porque era máis rápida, máis inmediata, máis publicable. Non aparecían moitas publicacións que puxeran cómics, en cambio sí aparecían periódicos ou revistas que publicaran viñetas. Pero nese tempo en que fuches a Madrid a tentar vivir inda da pintura, quería que me falases un pouco dese tempo, porque creo que ti expoñías os teus cadros na Gran Vía, pero que tiñas un comportamento moi purista, non? Que non querías vender ningún, mesmo que non aceptabas nin un café, e creo que a maioría dos días nin comías, por falta de cartos, entendo. Non, por falta de cartos non, porque eu levaba a miña cartilla que gañaran hasta nos cartos. Tiña cartos, pero non quería gastar os cartos que gañaran outra cousa para vivir da pintura. Non sei, eu puño os meus cadros nunhas escaleiras de unha igrexa que hai ao remate da Gran Vía, e por ali pasaba moitísima xente. A maioría non paraban. Incluso pasaban policías e non me decían nada. Era unha época en que non se inventara aínda eso da venda ambulante, porque despois viñeron pintores e incluso xente que non eran pintores, pero levaban pintura a vender na calle. Había un mouro máis tarde que levaba os cadros e para facer a demostración do bos que eran, os tiraba ao chan, e os pisaba, e os doblaba así, porque eran tabuleiros, para demostrar que eran dunha calidade extra. Pero na miña época non había ninguén, eu fui un inventor da pintura na calle. A policía, supoño que, aínda que non se paraba a mirar os cadros e non me prendían, pero que se estarían sorprendidos, non sei. Non me pasou nunca nada. E unha cousa que esquecín preguntarche cando estábamos a falar na primeira pregunta de cando eras neno aquí e comenzaches a debuxar, e é que teño entendido que en realidade a túa primeira vocación non era de ser pintor, sino ser futbolista. Ademais, creo que eras porteiro. Maiormente, ainda que tamén xogaba do que fora. Daquela non había demasiado, nin agora, demasiado orde no fútbol, e xogábamos aí, onde está a pista, con árbores no medio, con un poste que despois puxeron para a festa no centro para poñer as banderitas e as luces. Lembro unha ocasión que Basilio, que era un moi forzudo, en un salto pegou coa testa no poste e non tirou o poste de milagre. El caeu desvanecido, pero houve que ir a chamar ao practicante que vivía aí ao lado, pero cando chegou o practicante, Basilio xa estaba xogando. Pero en que equipo xogabas? Quero dicir, chegaches a xogar algún equipo un poquinho así en serio? Non, era un equipo que fixéramos aquí, que se chamaba Juvenil de Fene, mercáramos camisetas e todo, e nos mudábamos na escola de meu pai, que estaba aquí, entón íamos aí a xogar ao campo. Tiñamos un entrenador
que era do Bertón tamén, de Caranza. O sea, o entrenador era mellor que nós. Eu xoguei de porteiro algunhas veces e outras non. Lembro que lle parei un penalti a Kubala. Kubala vos sona, non? Pero este Kubala era de Reguela, era... e non xogaba mal. Eu lle parei o penalti, pois non sei por qué, porque, vamos, porque a portería era moi pequena, non había nin portería, eran unhas pedras postas aos lados. Entón, pois, supoño que poneríamos máis pequena para que tirara o penalti Kubala. E volvendo ao tempo en que estabas xa en Madrid querendo ser pintor, bueno, pintor eras, querendo vivir da pintura, digamos, que iso era o máis difícil, supoño. Nese tempo en que efectivamente coñeciches a Patiño, como dicías, penso que chegaches a ter unha grande amizade con él, non? Ata que punto Patiño, aparte de introducirte no cómic, ata que punto Patiño che influiu para que a túa plástica adquirise esas características tan enxebres, tan galegas que, bueno, que ten, evidentemente. Bueno, non sei, os que coñezan a pintura de Patiño poden entender que non se parece nada a miña, pero que Patiño tiña unha idea da estética galega que cadrou inmediatamente co que pensaba eu, que era que os galegos, o mesmo que temos un carácter diferente, que gustanos a froita con un sabor determinado, que as paisaxes nos gustan tamén dun xeito, eso ten que facer a xente que se expresa, temos un idioma, eso é importantísimo, e eso quere decir que hai algo que nos distingue de outros que teñen os seus méritos. Eu non os quito a ninguén, cada un ten os seus méritos. Entón Patiño me fixo entender moito eso, e a partir, incluso tamén que a arte galega ten que diferenciarse da que fan noutros sitios. Eu aprendín eso de Patiño e despois estudiei ou leín a outros autores como Luis Seoane, que estaban nas mesmas. Moi pouca xente, a maioría, lle importa tres cominos que pareza unha pintura autóctona ou pareza de Burgos. E é igual, ou de Logroño que ti. Sí. Efectivamente, é arte igual. Onte me estuveron falando das tabuas que hai en Becerril del Campo, que non sei exactamente que provincia é. Non sei. De Berruguete. Beolín se cadra. Hai cantidad de tabuas de Berruguete, así que cousas con mérito pode haber en todas partes, eu non as discuto, pero nós as tiñamos que facer ao noso xeito. Tiñamos que facer, que non as facemos, Pero, bueno, Patiño me meteu en eso, me transformou tamén un pouco ideolóxicamente, porque eu ia un pouco verde, Patiño pois ia por outros camiños que eu aprendín, en parte. Porque Patiño achegoute a Brais Pinto, o colectivo Brais Pinto que funcionaba en Madrid, que sen dúbida foi un dos movementos artísticos e intelectuais galegos e galeguistas máis importantes do último terzo do século XX. Por esa época en que estabas ti en Madrid con Patiño, Brais Pinto refundouse. E ti estabas aí, non? Aí dentro. Sí, Patiño fundara Brais Pinto, fundara a UPG, fundara a Gadaña, fundara a nova estampa galega, de todo. Ainda que era un home feble físicamente, tiña unha forza tremenda e unha actividade intelectual fora de serie. Vamos, que creo que non se repetirá casos moi parecidos. Entón, pois Patiño, eu contactei con el pretendendo sumarme á estampa galega. Non sei se mellor eso preguntas despois, pero bueno. Non, fala diso agora, sí. É moi interesante, ademais. Ao meterme a empezar a ter amizade con el, pois influeu enormemente no meu camiño, me levou ao cómic, e despois do cómic, pois pasei a
El, curiosamente, tuvo unha evolución ao contrario, ou seja, que el que estaba a favor do cómic, moi a favor do cómic, que estaba facendo cómic, despois, pouco a pouco, se foi indo de novo á pintura. Eu, que viña da pintura, fun a caer definitivamente no cómic e no dibuixo de humor. E falando outra vez desa arte galega que queríades facer, Patiño e Mestí, que de feito estabades xa facendo, creo que cando volviches a Fene, a mediados do 75, tiveches unha mini polémica na prensa con Laxeiro, a conta diso. Laxeiro escribiu un artigo en que negaba a existencia dunha arte galega, non se recoñecía niso propiamente, e ti publicaches tamén en El Ideal outro artigo en que, bueno, lle dicías que sí que existía arte galega e que él estaba aí dentro, quixese ou non. É que Laxeiro é precisamente un dos fundamentos da demostración de que existe unha arte puramente galega. Laxeiro, Tenreiro, casi todos terminan en eiro. Bueno, hai un que se chamaba Sevillano, que facía unha arte galega. Así que aí xa rompe todo o argumento. Pero non houve polémica, simplemente el Laxeiro puxo a súa opinión, que se nos deixáramos de tonterías de arte galega, de non arte galega, que o que había que facer era arte, que iso é, efectivamente, é así. Pero hai que facer arte e o que lle salla un. Pero os galegos é raro que non nos salla galego. Digo eu, porque nos vai sair vietnamita se non vivimos baixo o ceo vietnamita. É moi digno, mellor hai mellores artistas que en Galicia, pero resulta que deben facer algo distinto. De feito, moitas veces sabemos de onde é un pintor, se é asiático, se é americano, se é español, pola súa pintura, non? Debíamos saber, debían dar pistas. O feito é que no ano 71 ti estabas xa facendo banda deseñada e cando publicas O Emigrante tres bandas máis en Chan e tamén realmente comezas axiña ca tira e ca viñeta. No ano 71 xa estabas debuxando a Gaspariño, pero ata finais do 74 non se publicou. Creo que ninguén o quería publicar, non me explico por qué. Como foi esa peregrinaxe? Non había tampouco moito onde publicar. Entón eu fun así a varios sitios a presentar o que facía e non lles interesaba gran cousa. E incluso, hoxe estuve contando, de que os levei al Correo Gallego, a Santiago, e os aceptaron, o sea que parecía que os iban publicar. Pero pasaban os anos e non aparecía. Entón tuve que ir a falar co director e a quitarlle os dibuixos, a decirle que me devolver os dibuixos porque non acababan de aparecer. Así que había que peregrinar cunha carpeta cos dibuixos polas redaccións para ver se lle podía interesar. En Madrid fixen igual, non presentar un montón de sitios as cousas. Houve un sitio onde me dixeron que eu dibuixaba demasiado ben para publicalos, para facer chistes, o sea, como despreciando un pouco os chistes. Eu lle dixen se por dibuixar ben tiña que pasar fame. E se conmoveu o que levaba. Outro día salientei aquí de que eu fui un tipo con moita sorte, non? O sea que simplemente con ese razoamento de decirlle que se teño que pasar fame por dibuixar ben, convencín a ese que levaba a páxina, que era en Pueblo, un suplemento que facían en Pueblo de Madrid. Pois entrou con esa frase. Foi un milagre máis, porque, xa digo, tuve sempre moita sorte. Pero despois chegaches, creo que foi despois, a Hermano Lobo, que non era pouca cosa, porque Hermano Lobo acababa de nacer como revista, fundara Chumichúmez, pero en moi pouquiño tempo conseguiu non só facer a competencia a La Codorniz, que era a gran revista de humor gráfico española desde, da posguerra,
senón que a pasou con moito en canto a difusión, en canto a tirada, en canto a ventas, se converteu na revista de moda. Pero creo que aí chocaches con Chumi, que non lle gustaron ou non lle pareceron os teus debuxos demasiado acaídos para a liña da revista. Como foi ese conflito? Pois así, tal como contas. Chumi me dixo no portal do edificio de Hermano Lobo que eu era moi underground, entón que non ia coa liña da revista e non aceptaron os meus dibuxos. Pero o director, que se chamaba Alberto García Pintado, que era andaluz, cando me devolveu os orixinais que prestara ali, me dixo, que che parece a revista? Eu lle dixen, unha merda. Que era unha animalada, porque a revista era estupenda, pero eu, como non tiña nada que perder, lle dixen, unha merda. Entón me dixo, unha merda, pero si están os mejores dibujantes de España, e escribe Aro Teglen, Vázquez Montalbán, non sei cales me dixo, pero os mellores escritores articulistas que había en España. E pois eu sinto moito, pero me parece unha merda. Sobre todo a parte escrita. Ademais, para colmo lle dixen eso. E me dixo, pois escribe ti. Bueno, pois vamos probar. Entón escribín 4 cousas, as levei, e me dixo, pois las vamos publicar. Fixadevos que sorte, non? Porque era a mellor revista que había en España. Iba un indocumentado ali, e lle presentaba unhas... O sea, lle decía unha cousa de mala educación de todo, de decir unha merda, e resulta que me colle os artigos e empezaron a publicarlos. A cousa rematou mal, porque cando levaba 4 publicados, lle fun a levar máis, e me dixo, ahora que estás publicando en esta revista, que te parece ahora? E dixo, unha merda. Me dixo, pois esa é a puerta. E din a volta, bueno, eu lle dixen, bueno, non sei, xa sei que é moi mala educación decirche eso, pero é o que me parece, tal. Fora. O caso é que, se non me engano, non volviches publicar artigos de humor, non volviches cultivar o humorismo literario, pois, non sei, nunca máis. Sí. Querías, sí. En Sapoconcho publiquei algunha cousa. Pero non te picou demasiado o gusanillo como para publicar ainda máis? Pero mira, despois entrei en La Codorniz, tamén de milagre, e ofrecín de que podía facer artigos. Entonces, Víctor Valorrey, que era o redactor xefe, me dixo, confórmate con lo outro, que ya hai bastante gente. Así que me conformei. Por certo que, como dicía antes, La Codorniz e Hermano Lobo estaban en guerra total, por razóns obvias, porque Hermano Lobo era un recén chegado e estaba quitado lo público. Creo que te advertiron seriamente de que si colaborabas en La Codorniz, que te olvidases para sempre de volver a colaborar en Hermano Lobo, non? Estuve en que xurar que xa non volvía a colaborar en Hermano Lobo. Si non me aceptaban. En La Codorniz, bueno, fixeches un traballo extraordinario, moita cousa, e aí se publicaron por primeira vez os pés. Pero tamén os pés estaban nun caixón, pois levaban tamén 4 anos nun caixón ou cousa así, non? Leváchelos a triunfo e non nos quixeron. Non, me dixeron que eran impublicables. Os pés se levaron en forma de libro, me parece que, bueno, se chamaba 100 pés, non sei se eran 100 exactamente, me parece que ninguén os contou, pero máis ou menos eran 100. Pasaron a censura, me parece que 4 veces. Daquela había un organismo que era a censura, onde tiñes que pasar todas as publicacións. E a censura dixo non publicable en su totalidade, o sea que non valía nada. Porque o que facía a censura era, a mellor, tachar párrafos ou
ou tachar unha viñeta de unha revista ou así, pero aí era na súa totalidade. Entón non se publicou, hasta moitos anos despois non se publicaron os 100 pés, pero en algúns sitios foron saindo. La Codorniz foi o sitio onde primeiro se atreveron, curiosamente Álvaro de la Iglesia, que fora de la División Azul, se atreveu a publicar os pés, cando Triunfo me dixo que eran impublicables. Agora que falas de Álvaro de la Iglesia, ti chegaches a ter trato persoal con el, falar con el ou... Bueno, trato non. Trato calquera tiña, era como un dios. Álvaro de la Iglesia era o director de la Codorniz, acudía por ali de cando en vez, eu tampouco traballaba ali, había unha redacción, eu ia a veces a cobrar. Álvaro de la Iglesia, a mí me parece lembrar, eu teño metido na cabeza, pero xa non sei se é fantasía miña, de que cando entraba se puñen de pé os da redacción. O sea que era un señor. Le chamaban Álvaro de la Inglesa, porque estaba casado cunha inglesa. E ten moitas anécdotas, era un ligón, era un... pensaban que era fascista, eu creo que non era fascista, era un vividor, que agora se lle chaman fascista. Bueno, agora non lle chama ninguén, pero daquela decían que era fascista, eu creo que non. En la Codorniz publicaches 4 portadas. Iso poucos humoristas españois da época puderon facelo. Houve algúns... Uns cuantos, pero tendo en conta que España tiña daquela, eu que sei, 40 millóns de habitantes, pois, home, 40 millóns de humoristas gráficos non habería, pero habería bastantes. Imagino, non sei, imagino que publicar unha portada, só unha, en la Codorniz daquela, suporía para calquera, neste caso para ti, unha satisfacción enorme, non? Non, a min, sí. Unha satisfacción enorme. Xa entrar en la Codorniz, porque eu de pequeno, cando meu pai levaba la Codorniz algunhas veces, pois era unha cousa que me parecía mítica, non? Ademais, no acervo popular había a impresión de que a Codorniz era algo moito máis do que era, porque non era tanto. Hai lendas por aí de que puxeran reina en España un fresco del noroeste, non sei como seguía, parte meteorolóxico, reina en España un fresco del noroeste, é mentira, non publicaron tal cousa. Había outra cousa outra lenda que di que publicaran un número que era a entrada dun túnel e que as páxinas estaban en negro e a contraportada era a salida do túnel. É mentira. O sea, hai moitas lendas que a xente se cree. Incluso aquí, unha vez, estando Vítor Badarrey, negou a algún espectador que había aí de que era certo eso. O espectador decía que el o tuvera nas súas mans. Hai moita xente que di que o tuvo nas súas mans, ese exemplar da Codorniz. Non é certo. Non pode ser. A la Codorniz, o único que lle pasou por aquelas cousas que podía meterse co réximen, que eran moi poucas, foi que entrou un comando fascista unha vez, amenazaron un pouco os que estaban na redacción, lle volcaron un tinteiro encima de algún traballo que había ali, nada máis, non pasou nada máis. Un dos membros me parece que foi Perdiguero, que era o redactor xefe en aquel momento, que lle dixo a un dos cabecillas daquel comando: a don fulano non le va a gustar nada isto. Entonces o outro se cortou, porque debía coñecer a don fulano, e se marcharon. Entón non pasou absolutamente nada. De romper unha máquina de escribir, creo, pero nada máis. Sabedes que despois houve atentados, por exemplo, al Papus lle mandaron unha bomba, o sea, houve episodios contra a prensa moi importantes, pero non foi o caso de la Codorniz. Pero se non me engano, o que sí que pasou é que nos últimos tempos de la Codorniz, cando xa Álvaro de la Iglesia dimitira como director, la Codorniz daba tumbos, non acababa de saber moi ben que norte seguir, precisamente pola competencia non só de Hermano Lobo, sino de outras moitas revistas que xurdiron despois, nesa época, non? Que foi o boom das revistas de humor en España.
E esa revista que efectivamente, como ti dis, pois durante 30 anos non tivera maiores problemas ca censura, agás algunhas advertencias, cousas así, foi pechada 2 veces durante varios meses. Unha delas creo que estivo ano e pico pechada, co cual, bueno, pois eso foi tamén moi importante para que finalmente creo que foi no ano 78, 77, pechase para sempre, non? E sobre todo terrible para os humoristas, claro, que si durante ano e medio non podían publicar pois non tiñan como comer. Algunos nos traspasaron outras publicacións, pero tamén así de cando en cando, porque non había para todos. Sí. Aí en la Codorní, como dis, ti non ibas máis que para cobrar, pero tiveches trato con alguna das persoas dos humoristas que estaban na redacción, que, por certo, había dous galegos ilustres daquela que eran piares da redacción, que eran Abelenda e Julio Cebrián. Con Abelenda non coincidín. Coincidín en Coruña, despois en algunha outra cousa en Madrid, pero con Cebrián, sí, Cebrián estaba na redacción. Pero eu tuve moita máis amizade con P. García, que foi fundamental en La Codorniz, e despois na miña vida tamén, porque me apoiou sempre, me publicou en todas as publicacións que sacaba, e tamén estaba Pablo, pero con Pablo non tuve demasiada feeling, e algún outro estaba, pero xa casi non me lembro. Bueno, igual, non vamos tampouco a dar tanto detalle. P. García estivo de feito aquí nas xornadas do humor do museo. Pablo tamén estuvo en unha ocasión, estuvo Serafín, estuvo moita xente, Máximo, que xa non estaba en La Codorniz, porque se pasaran todos a Hermano Lobo. Sobre as suspensións de La Codorniz, que me cadraron a min, a censura lle mandaba unha relación dos motivos por que suspendían a publicación. Eso foi causando a ruína de La Codorniz, non? Porque de cando en cando a suspendían. Mandaban unha relación dos culpables, que éramos todos máis ou menos eu. A mí nadie me dixo nunca nada. Álvaro de la Iglesia se tragou os motivos, pero parece que lle mandaban unha lista de... Alguén me dixo que vira que estaba eu, sería P. García, porque traballaba ali da man de Álvaro de la Iglesia. Sí, que P. García despois, moitos anos despois, fundou La Golondriz, que aparecía aí nunha diapositiva en que ti tamén colaboraches. Sí, en La Golondriz colaborei sempre, sí. Din que os motivos das suspensións de La Codorniz en realidad eran o odio que lle tiña Nemesio Fernández Cuesta, non? Un mentor do emérito que era a man dereita de Carrero Blanco, e a chivarse a Carrero Blanco lle decía para os pés a este. Entón, plum, daban un pau. Era que tiña unha rivalidade con Álvaro de la Iglesia por un ligue na División Azul. Unha xefa de enfermeiras dun hospital de Riga onde estuveran os dous. Entón, a xefa de enfermeiras, que era o ligue deste señor, se pasou a ser o ligue de Álvaro de la Iglesia. E o outro parece que lle xurou odio eterno, en canto volveron a Madrid, pois foi a chivarse a Carrero Blanco para que lle apretara a Álvaro de la Iglesia. Seguindo ca censura, despois, cando comezaches a colaborar en El Ideal Gallego, empezaches a publicar viñetas pois que efectivamente comezaron a crearte algúns problemas, en principio co director. Empezaches a publicar os xinetes, eses señoritos de chapeu montados da cabalo en labregos. Creo que recibiches anónimos, non? Anónimos moi curiosos. Sí, eran en papel de hotéis de 5 estrelas de todo o mundo. Eu lembro que había un de Noruega, outro... o sea, que eran variados e de 5 estrelas. E os anónimos tampouco me amenazaban de morte, ni moito menos. O Gallá, non? Porque eso daría máis popularidade. Pero eran dicindo, vete a tu tierra,
Non sei de onde pensaba que era. E o director lle chegaban algo moi parecido, pero o director del Ideal entón era un andaluz, Rafael González. Efectivamente non era galego, pero foi o home que fixo un xornal máis galego que ningún outro, que nunca, incluso chegando ata hoxe. Facían uns suplementos dedicados a Galicia extraordinarios. Ainda falei outro día con Ciro del. Eu me levaba fatal con el porque me censuraba. Eu tiña razón, claro, a él lle apretaban de outro lado e parece ser que me defendía nos consellos de administración, pero eu, como non estaba, pois non me decataba de que me estaban defendendo. Eu pensaba que me estaba ofendendo, non defendendo. Entón, lle mandei unha carta, non sei, o asunto explotou un pouco coa autopista. Eu criticaba a autopista, fixen pegatinas, hoxe vou pola autopista cando poido, pero daquela pues, nos parecía que era estaba estropeando o noso país. Bueno, en fin. Entón, parece que non lle gustaba que me falara mal da autopista e me censuraba sin piedade. Eu lle protestei moito e, co paso dos anos, como alguén me dixo que me estaba defendendo, lle pedín perdón. En unha ocasión que o atopei en Madrid xa non estaba nin el nin eu en el Ideal e lle pedín perdón porque me equivocara. Ti gañaches 2 veces o premio Paleta Agromán, que despois desapareceu, que daquela era o premio máis importante de humor gráfico en España. Gañaron tamén Chumi Chúmez, Máximo, Mena, Madrigal 3 veces, creo que é o humorista que máis veces o gañou. Pero creo que a primeira vez que o gañaches non che avisaron a tempo ou non te enteraches e non fuiche a recollelo. Si me enterei porque me chamaron a Astano, eu estaba traballando, curiosamente ese día non estábamos traballando, había unha folga. Aí xa entran os compañeiros de Astano, que hai algúns por aquí. Me chamaron, eu non estaba por ir a Madrid, entón dixen que non ia a recollelo. Tal me valeu, porque creo que cando Agromán facía unha festa de entrega de premios moi no hotel, como se chama o hotel ese que está frente ao Parlamento? Mindanao? Non. O hotel onde fixeron o cuartel general dos que estaban cercando o Parlamento cando estaba Tejero dentro. O Palas. Pois facía unha festa ali, levaban convidada a unha artista importante de Madriña, pero eu non aparecín. Entón, cando dixeron o meu nome como premiado, se quedou todo o mundo extrañado, porque dicían quen é ese, nadie sabía quen era eu. Aquí volve o de que dixen que tiven moita sorte, porque é a primeira vez que me presentei ao premio eu gañei, que non o gañaba nada máis que os mellores de España, eu que era un pipiolo, non era novo, pero como dibuixante era novo, en España moito máis. Entón, pois, me deron o premio. Parece ser que o culpable foi Mingote, que tampouco a liña ideolóxica miña de Mingote non se parecía nada, pero a Mingote parece que lle gustou ese dibuixo e tamén me defendeu todos estes chismes, o sei a posteriori, eu en aquel momento non sabía nada deso, pero sei que hubo unha discusión no xurado porque querían darlle a outro que era ex-militar e ao final, pois Mingote dixo, no, este é o mejor. Pois, ala vai. E uns anos despois volviches gañalo e tamén cunha anécdota, porque resulta que o cheque que che deran non estaba asinado e non sei se tiveches problemas para cobrar. Non, problemas non, que non valeu de nada que fora a Madrid a recoller o premio, porque cando cheguei a casa non había premio, estaba sin asinar o cheque, pero despois se amañou. Houve algún parente meu que foi a recoller o cheque firmado. E chegou as miñas más, non se quedou nas do parente. Falamos xa da túa relación con algún outro humorista. Quería que falásemos agora de Siro. Levastes trayectorias paralelas case sempre. Os dous comenzastes en Chan, despois coincidistes en El Ideal Gallego, despois en La Voz de Galicia, moitos anos.
En 1984 lanzaste o Manifesto en Defensa do Humor con esa campaña e unha exposición conxunta. E o froito principal de todo iso foi precisamente este Museo do Humor. Non sei se tes alguna... Bueno, supoño que terás milleiros de anécdotas con Siro. Non sei se tes alguna que recordes agora. En todo caso, me gustaría que tiveses unha palabra sobre a vosa relación. Siro sempre foi diante miña, foi abrindo camiños. Cando primeiro publicou el en Chan, e aos poucos anos entrei eu. Supoño que non influiu para que entrara. Foi que lle mandei uns cómics, estábamos Ónega dirixindo aquilo, Perfecto Conde, que foi o que me contestou de que lle gustaban os cómics e que iban a empezar a sair. Outro milagre, non? É que foron un milagre seguido. Despois, Siro empezou a traballar en El Ideal Gallego. Aos poucos anos entrei eu. Creo que foi tamén axudado por Siro, o sea que Siro influiu para que entrara eu en El Ideal. Despois, cando me deixei o Ideal, pasei a La Voz de Galicia casi inmediatamente. Curiosamente, cando a reconversión, ou seja, que me botaron de Astano, entrei en La Voz. Non entrei, estaba fora, pero publicaba na Voz. E foi tamén un pouco porque antes estuvera Siro e axudou a miña entrada. Por lo tanto, que vou dizer de Siro, que foi abrindo camiños para que entrara eu. E fixemos esa mostra co manifesto que recorreu toda Galicia. Siro tiña moitas relacións, foi o que ia conseguindo que fulano abrira a exposición en tal sala, en tal outra, fomos a Santiago, fomos a todas partes. Incluso o Museo de Pontevedra nos colleu uns dibuixos, o sea que fixemos moitas cousas xuntos e por máis ben as fixo el, eu ia un pouco detrás. O manifesto escribeu el totalmente, eu só incorporei, creo, que se lle pegas unha patada nunha pedra en Galicia salen 1000 humoristas. Tamén outra frase que di algo así de que en unha terra con extremos, non sei como di, pero citaba a Amancio, que era un extremo do Real Madrid, que era da Coruña, que era extraordinario. Sí, por certo que Siro publicou hai uns días un artigo en La Voz de Galicia falando desta homenaxe, desta exposición. E ademais de recordar que Xaquín é un dos grandes debuxantes do mundo, propuña que o museo pasase a levar o teu nome. Bueno, eu recordo simplemente, el deixou-no aí dito e eu recordo agora. Non é preciso que leve o meu nome, que máis dá o nome. O que sí que, máis que eso, o artigo de Siro me deixou morto. Morto porque, vamos, di cousas, me compara con Domier, me dixo, ademais diante miña, que era do mellor do mundo, me daba moita vergonza. Non podo ser. Bueno, creo que Siro non ten fama de mentiroso, precisamente. Non pode ser que un obreiro do metal chegue a estas alturas. A estas alturas ficticias. Quería que falásemos agora un chisquiño de algúns dos teus personaxes, das túas personaxes máis famosas. Outra vez de Gaspariño, o que xa mencionamos antes. Creo que con Gaspariño ti querías dicir cousas que pensabas que a un neno pois se lle permitiría dicir máis facilmente que a un adulto, non? En todo caso, como xurdiu este personaxe? Eu pensei eso, que naquela época tan complicada, con tanta censura e tantos problemas para publicar, si facías que falara un neno, ia a pasar con moita máis facilidade. Así que pasou. Así que eu fixen Gaspariño para adultos. Curiosamente, despois había algún catálogo de publicacións para nenos que eran moi escasas en Galicia e aparecía Gaspariño. Eu non o fixen para nenos, o fixen para adultos.
Despois fixen outro neno que está ali atrás, precisamente, que era Alexandre, que ese sí era para nenos. E algunha outra cousa, Tonecho, que fixen para nenos, pero Gaspariño era para adultos. E decía cousas, para meu entender, graves. E colaron, nadie me dixo nada. Non houve censura contra Gaspariño. Gaspariño deixaches de debuxalo, bueno, de publicalo, en 1982, creo, inda que despois seguiu aparecendo de forma esporádica moitas veces, pero a serie, digamos, que rematou nese ano. Non che deu pena ou tentación de resucitala? Quero dicir, morreu demasiado cedo ou polas propias características de Gaspariño e porque se cadra igual Galicia en 1982 xa non era exactamente igual que tiña que morrer daquela? Se xubilou. Cando fixen Gaspariño xa non, o sea, era unha caricatura, non andaban os nenos cos pés espidos como andaba el, non andaban con un tirante nin con pucha, casi non habería casi nenos con pucha en Galicia. Pero fixen unha caricatura de neno galego para que todo o mundo entendera que era un neno galego. O sea que xa era un pouco, estaba un pouco fora de tempo cando naceu. Despois, pouco a pouco, se foi indo máis de tempo. Xa era unha reliquia, non podía seguir manténdose un neno desa pinta na actualidade. Foi deixando de publicar. Ademais, eu sempre procuro, cando entro un medio distinto, facer algo distinto. Incluso procuro cambiar de estilo segundo o sitio onde publico. Pois Gaspariño se quedou fora de órbita. Algúna xente me encarga un Gaspariño, entón eu lle fago un Gaspariño. Agora xa non fago nada, pero en tempo lle facía un Gaspariño, o sea que o seguín facendo, pero de tarde en tarde. En 2006 aparece Isolino. Este sabe todas as datas que eu non sei. Aparece Isolino, ti xa tiñas unha certa idade, se cadra non tanta como Isolino, pero, en certo modo, é o teu alter ego niso que se chama a terceira idade? Pois sí, ademais, máis ou menos tiña a miña idade. Agora sigue el sin cumprir anos e eu cumprindo, o sea que xa estou por enriba. Pero que Isolino, o meu propósito, e chamei así, eu me estou estendendo moito, vamos rematar aquí a semana que ven. Non, ainda hai tempo. Ademais, estou preocupadísimo porque casi sempre se ten algo por diante. Non acabo de saber como poñer os pés. Que dis, que poña a mesa? Falabas de Isolino, Gracias porque xa non sabía. que Isolino, claro, ten non sei se é unha vantaxe ou non, de que non envellece máis. Claro, é unha vantaxe dos persoaxes de cómic. Isolino fixen, entrei na Voz, xubilado xa, e pensei facer un persoaxe que disfrutara, que non tivera problemas. O sea, que vivira a xubilación. A xubilación é de xúbilo, non? Se supón que o xubilado é para vivir ben xa todo o que lle quede. Pero resulta que pouco a pouco me fun metendo en problemas. Agora mesmo Isolino fala máis de problemas que de xúbilo. Pero o que me pasa a min tamén, por moi... que é a felicidade? Pois é o espacio que queda entre tristura e tristura. Non é nada. Por lo tanto, pois, Isolino di cousas que pode decir. Actualmente non hai censura. Eu non teño censura. Non me explico. Xa dixen que son moi afortunado. Teño sitio fixo e non teño censura. Que note, eu noto que publican, por lo tanto, non hai posibilidade de censura. Hai autocensura. Eu sei que non podo falar mal de algunhas cousas porque se falo mal do presidente de la Voz de Galicia, pois non o van publicar, está claro.
de algunha outra cousa, entón eso xa non o fago, xa non se me ocorre. A mí me gusta pensar que Isolino é o mesmo personaxe que Gaspariño, ese neno de aldea que, cando emigrou á cidade, converteuse nun vello de cidade que é Isolino, non? Non sei, evidentemente teñen diferenzas obxectivas de entrada, pois iso, neno de aldea dos anos 70 fronte a un vello de cidade de 2020, pero poden perfectamente casar de maneira que poda ser... Vas ben. Onte facendo un dibuixo que sairá próximamente, porque eu vou moi adiantado co que sae no periódico, ao rematar o dibuixo dixen, pero si é Gaspariño. Era un Isolino, pero era exacto a Gaspariño. O sea que é o mesmo. Eu todo o que fixen é o mesmo. Se mirades os primeiros dibuixos, pues, máis ou menos van o mesmo. O ricachón, o paisano, sempre é o mesmo. Tampouco a imaginación dá para máis. Todo é moi limitado. As ideas son catro, tens que darlle voltas e voltas e voltas ata que confundes todo. Unhas veces saes por un lado e outras por outro, pero sempre é o mesmo. O mundo dá moitas voltas, pero sempre vai para o mesmo sitio. É un personaxe que nunca deixaches de debuxar, que aparece calquera día na serie de Isolino, segue a aparecer ás veces, é o P. Ese P que esmaga, debaixo do cal vivimos, se cadra dis que vivimos indas, todos, non perdeu a actualidade. O P é eterno, e vai ser eterno, o sea que por moito que lle botemos desodorante vai a estar aí sempre cheirando. Foi unha idea que tuve hai tempo, unha idea, me parece que é unha das mellores que tuve. A min, polo menos, os libros dos pés me parecen os mellores. Algúnha xente tamén coincide comigo, pero que é unha situación, un pé pisando xente pequeniña, esmagando, é unha situación que calquera comentario que fagan os de abaixo nesa situación resulta humorística. Por lo tanto, o chiste está feito. Calquera cousa que lles poñas, mesmo se falan da alineación que fai Luís Enrique da selección española, xa me dirás debaixo dun pé que vas a especular se Luís Enrique pon a xogadores do Real Madrid ou pon do Barcelona. É exactamente igual. O grave é que está pisando o pé a xente. Bueno, pois calquera cousa que digas, por lo tanto, podes facer dibuixos de humor con ese pé pisando xente, todos os que se podan imaginar calquera. E así fixen toda a vida. Publiquei xa 2 libros cos pés, publiquei en La Codorniz, publiquei en A Nosa Terra, publiquei en todas partes os pés, menos nos sitios que decían que non se podían publicar, como foi en Triunfo. E despois está Don Augusto, este cacique que creaches na Nosa Terra. Coñeciches, sufriches moitos Don Augustos na túa vida, de debuxantes sobre todo, ou na túa vida? Eu tampouco demasiado, eu non sufrín casi nunca. Non, eu sufro mirando como o mal que está alrededor, pero Don Augusto, pues, mira, entre directores, amigos, compañeiros, fun levando ben a cousa. Outro día falei de que sempre fun protegido por los que me rodeaban, desde compañeiros de traballo, desde compañeiros de mili, en todas partes. Eu sempre atopei alguén que me botou unha man e me sacou adiante. Unha man importante. En Astano, pues, ata algún xefe, bueno, moitas veces me colleron os xefes coa mesa chea de dibuxos. Lembro unha vez que estaba sacando copias dos dibuxos porque estábamos de vacacións, aproveitei que non había ninguén para sacar copias dos dibuxos e tiña as mesas, varias mesas cheas de dibuxos, e entrou un jefe. Ese sí me quixo facer algo, pero o outro xefe, inmediato inferior, se fixo o tonto e non lle fixo moito caso. Pero me pasaron infinidade de veces. E máis, me puxeron
Aquí hai varios que o saben e me viron, me puxeron ao lado do cristal do ingeniero da oficina. E ali non había máis remedio de que tiña que ver o que estaba facendo, o que non estaba facendo. Tamén eu vía o que facía el. E volvendo a don Augusto, ainda quedan moitos don Augustos en Galicia ou Quedan. quedan? Algún se acaba de ir. Pero quedan cantidade. O que pasa é que eu os pinto que hago caricatura, é unha caricatura, un señor gordo, ora son elegantes e delgados, xa variaron moito, van ao gimnasio. Os caciques variaron moito, ora dá gusto velos. Xaquín, ti como tes ou como tiveches a ousadía de pensar que a viñeta de humor podía e debía ser unha obra de arte nun tempo en que estaba, pois, a ninguén se lle pasaba pola cabeza iso? Bueno, supoño que sí, O que pasa que por exemplo, Chumi quería ser pintor tamén. Era pintor, se lle notaba nas viñetas. Pero, sin embargo, despreciaba a viñeta. O sea, que el era humorista porque non podía ser pintor. O decía a veces. Eu, ao contrario, a min en Hermano Lobo me dixeron: pon un pseudónimo, non poñas o teu nome nos artigos que me sacaron. Dicía, non, eu estou orgulloso de facer eso, pero moi orgulloso, ademais. Me parece que Aro Teglen en Vázquez Montalbán e fulano de tal, non lles gusta escribir en unha revista de humor. Eles preferían escribir en Triunfo, en as revistas importantes que había en España que falaban moito de política. Pero para min era o máximo que podía aspirar. Entón non se me ocorreu nunca poñer un pseudónimo. Sí, de feito, iso de asinar con pseudónimos nas revistas de humor, tanto os debuxantes como os escritores, sempre foi o normal. Sí. E realmente nunca me planteei por qué. Penso que esa é unha resposta moi posible. Eu penso que é eso, que non lles gustaba demasiado. En calquera caso, bueno, ti faz cantidade de obras de arte, de viñetas que son obras de arte, non hai máis que ver esta exposición. Outra característica das túas viñetas é que adoitan ser intemporais. Iso da rabiosa actualidade non é unha cousa que vaya contigo, non? Non. De feito, lembro unha viñeta, o texto dunha viñeta túa que dicía que está moi ben porque nela explicas eso, a túa posición ao respecto, non? Non vale a pena facer debuxos de actualidade. Cando os das rematado, xa pasou algo peor. E ainda así tiveches alguna experiencia mala nese sentido, non? Algún tempo en que casi te obrigaban a facer. Eu estuve en actualidade tamén e non me gustaba nada, porque ademais estábamos, por exemplo, de vacacións en Extremadura, sentados na Praza do Pobo pola noite, ás 12 da noite, e chamaban do periódico que se cayó la noticia, o sea, que estaba ilustrada. Se cayó la noticia, había que facer outro correndo, eso é tremendo. Aparte que a actualidade pasa tan rápido e tan vasta que a mí non me gusta. Eu prefiro tanto facer humor intemporal como que os persoaxes sexan intemporais. O sea que en vez de facer a Feijóo ou a Mariano Rajoy ou a non me acordaba xa quen é o presidente Sánchez ou calquera político, pois prefiro facer un estándar, un tipo estándar que nos pode dar que sospeitar a cada un o que nos pareza. O sea que é preferible. Eso tamén me quita moitos problemas, porque incluso un xefe da Voz en unha ocasión, cando presentaxe ti a tese, me dixo eso mesmo, me dixo, é que ti nunca personalizas, ou case nunca personalizas. O cal é unha virtude, porque hai moita xente que non se cabrea, porque sempre cree que é o outro. Sí. E ti es tamén
un mestre da viñeta muda. Un dos grandes mestres da viñeta muda no mundo, seguro. Non fai falta, non coñezo a todos, ni a maioría, por suposto, dos debuxantes no mundo que cultivan a viñeta muda, pero basta ver as túas para tirar esa conclusión, non? Realmente a viñeta muda, ademais de ser probablemente a manifestación do humor gráfico máis xenuína, porque é gráfica 100%, non ten texto ningún, é algo complicadísimo, non? De onde che ven ese amor pola viñeta muda? Bueno, a viñeta muda non serve para todos os sitios. En un xornal non é demasiado fácil de publicar viñetas mudas, primeiro porque é máis difícil facela diariamente, sería para min imposible, e despois porque a xente tampouco entende. O xornal o lee todo tipo de xente, ou non o lee, mellor dito, o mira. Non son nin dos mellores do mundo, nin por asomo. Hai verdadeiras maravillas de xente facendo viñetas mudas, sempre. Agora se mandan moitos dibuixos a concursos, a salóns internacionais, entón a xente está afeita a facer dibuixos mudos, porque se mandas a Indonesia un dibuixo non podes poñerlle texto porque non o entenden. Entón, citei Indonesia porque hai uns cuantos dibuixantes indonesios que fan viñetas mudas maravillosas. Hai xente moi boa. Por lo tanto, decir mellor do mundo é nin próximo, e a mí me costa moito facer viñetas mudas, e fago poucas. Me gustaría facer máis. Crees que o humor gráfico sufriu nos últimos tempos na prensa española un retroceso na súa valoración? Sí, a prensa en España non acaba de entender a forza do humor gráfico. O humor gráfico, desgraciadamente, digo eu, é unha das cousas que máis se mira no xornal. Porque a xente non está por ler un artigo sesudo, artigo que leva 10 minutos, non tanto, 5 minutos ler, pero a xente non está por gastar ese tempo. Desgraciadamente, digo. Entón, a viñeta lle conta case o mesmo que o artigo inmediatamente. Nada máis que ten que botarlle a vista e xa sabe o que está tratando de dicir. Por lo tanto, a xente prefire a viñeta que aos editoriais do periódico. Que haberá editoriais moi boas e moi malas tamén, hai de todo. Pero que a xente, a maioría das veces, non lee. As esquelas e as viñetas son o que máis mira e máis inmediatamente mira a xente. Por motivos distintos. Sí. Pero que ao final son iguais. Claro, normalmente a xente rí ou sorrí cas viñetas e chora cas esquelas, pero ás veces... Non choran, di, mira, este que era da miña quinta. Por iso. Efectivamente, sí. Ben, levamos unha hora xa falando, se cadra chegou o momento de que preguntedes vos se queredes alguna cousa a Xaquín. Algunas son... se cadran os fillos igual. Hai ademais moitas anécdotas sobre as esquelas e as inscripcións nas lápidas. Carandel recollía bastante desto. Tiña unha moi bonita que era un cemiterio de Bilbao que puña un nicho e decían que non estaba malito. Despois hai outra aquí en Galicia, no cementerio de Vilalba, que eu pensaba que era unha coña, pero Agustín Fernández Paz me dixo que era certo. E o mesmo cuñado de Fraga
tamén mo dixo, que era certo. O Fraga tiña un irmán en Vilalba, que era abogado, se incendiou a casa, a galería, o que fora, e morreu. Entón, o enterraron ali en Vilalba e puxeron na tumba. Era tan buen abogado que lo llevaron Los Ángeles a ejercer al cielo. Sí. Así que aí hai moitas cousas para... Sí, sí. Sí. Non sei se hai máis preguntas. Xaquín, e a hora de dibuixar, como desenvolviches? Ti só empezaches a dibuixar, a facer progresos, Bueno, progresos... Sí, non sei, eu xa te digo, como empecé a gustarme dibuixar na pizarra, que era o que tiñamos a man, coa manga limpábamos, arruinábamos a manga e limpábamos o dibuixo e facíamos outros, e que era un procedimento do máis natural. E despois pasei a empezar a coller papel. Naquela, os bolígrafos e o papel non andaban moi escasos, pero pouco a pouco xa foi aparecendo os instrumentos para dibuixar, que sempre me foi gustando. Despois copiaba, como me gustaban os cómics, Hazañas Bélicas, el Roberto Alcázar y Pedrín, etcétera, etcétera, pois empecé a copiar Hazañas Bélicas, que a mí me gustaba moito, non polo belicismo, sino polo ben que dibuixaba o autor, Boixcar. Así que fun aficionado. De todas as maneiras, Alexandre contounos, creo que fuches ti, hoxe, unha cousa relacionada con isto que non deixa de ser simpática, que fixeches un curso por correspondencia de debuxo nun momento dado. Empecé, sí. Empecé un curso por correspondencia, nada, foi un fracaso. Non valía para nada. Tamén me deu clases nun verán, porque veraneaba aquí ao lado, un pintor, non sei se hai algún parente del aquí, non, tampouco vou falar mal del, era Castro Esteves. Castro Esteves me deu clases e dixo, dedícate a outra cosa. E tiña razón. Sí, sí. Facía moitos cuadros de paisaxes. Me lembro unha exposición que tiña un cuadro de As Pías, do Chalé das Pías que había antes, que tiña vendida 8 copias. O sea que repetía todo o que lle pedía. Era un pintor, bueno, non estaba mal. Pero despois lembro unha conferencia que dieron ao Círculo de Fene, donde decía que la pintura es eso, el pájaro cantando en la rama. A mí me cabreou, non? E lle dixen, creo que é algo máis, non? Que tamén, aparte, bueno, eu daquela non aceptaba nin o páxaro cantando na rama, pero que é para expresar ideas, non só copiar a natureza. Ahora está moi ben que se fagan pinturas bonitas e que as merquen para colgar na casa, quedan as casas preciosas. Un parente meu me dixo, un cuadro de as dimensiones, me dixo, te doy las dimensiones del sofá para que... Sempre fui un fatal de vendedor. Sí. Outro señor en Mugardos, eso que era un señor bastante respetable, me dixo, vamos ir un día por tu casa, Paradela e yo, Álvaro Paradela, o médico de Narón, para ver alguna pintura tuya. E le dije yo, pues mire, non me interesa que vaya por a miña casa. Era tremendo, Que antipatía.
máis preguntas? O gallá, porque casi sempre me saen tres filas de texto e o que máis tempo me leva moito máis tempo que o dibuixo. Me gustaría escribir menos, pero bueno, o humor gráfico é iso, non? Sintetizar tanto a caricatura, tanto o dibuixo como o texto. Hai de todo. Hai de todo, porque mesmo facendo un dibuixo pensas noutro. Eu polo menos é así, non? Podes pensar, eu que sei, no bus, aquí, con as respostas e coas preguntas que facedes, pode aparecer tamén un... Agora mesmo que publico todos os días en Facebook o dibuixo que saco na Voz, pois hai xente que me escreve comentarios. Pois eses mesmos comentarios me dan pé a moitísimos dibuixos. Así que a inspiración é todo o que te rodea. Pode estar en calquera sitio. Eu aos alumnos que tuven sempre lles decía, porque unha das preocupacións dos chavales era o guión dos cómics. Non se lles ocurre o guión, pero se o guión non é nada, é iso mesmo, é que non se te ocorre nada, aí tes un guión. Calquera cousa, que saes a calle, que tropezas, que non tropezas, calquera cousa. Estaban moi preocupados, pero non, o guión pode ser calquera cousa. E no humor gráfico, pois hai infinidade de posibilidades. A veces teño dito que era tamén unha animalada, eu dixen moitas animaladas na vida, que se me ocorrían moitas máis ideas das que era capaz de plasmar. Non me daba tempo. É mentira, ou moito de crecín, ou xa non pasa. Eu unha escola argentina, un grupo de argentinos que chegaba en determinado momento. A Galicia? Non, a España. A España, argentinos, houve incluso un barco que veu cargado de paraguayos que ficharon algún no Racing de Ferrol, de xogadores de fútbol. De dibuixantes, pois non sei, sempre houve moito contacto Argentina, o humor argentino se basou en dibuixantes galegos. O sea que os primeiros dibuixantes políticos argentinos eran galegos. E máis, un dibuixante galego, a ver se me sabe o nome, porque ahora mesmo estou despistado de todo, provocou o cambio de goberno de Argentina en 2 ocasións, que eso agora é impensable nun humorista gráfico. O gallá poidéramos humoristas gráficos cambiar o goberno. Pois ese provocou 2 veces o cambio de goberno, cos seus dibuixos políticos. Sí. E máis, foron tanto a matalo, que non se cruzou nas escaleiras co que iba a matar, e como non o coñecía físicamente, pois pasou. Como a unha manifestación obreira a que saíra ao balcón do periódico para ovacionalo. Sí, é Xosé María Cao, Cao. que era de Cao Cerro. Luaces, de Cerro. Lugo. Pero despois tivo un discípulo de aquí de Ferrol, moi importante, tamén no humor político e na caricatura e mesmo na pintura en Argentina e en toda Latinoamérica, que agora esquecino o nome. Alonso. Alonso. Sí. Alonso. O seja que os humoristas galegos en aquel momento foron moi importantes en Argentina. Hoxe en Argentina hai grandes dibuixantes, en Brasil enormes dibuixantes, en Cuba moi bons dibuixantes, en Irán cantidad de dibuixantes e de mulleres dibuixantes, o cal é máis complicado,
En Turquía hai cantidad de mulleres dibuixantes, o sea que en ese aspecto hai unha auténtica revolución. Hoxe se presentan aos premios internacionais tantos dibuixantes de Irán que, bueno, aquí pasou no Museo do Humor, no premio Coruxas, non sei se foi o segundo ou terceiro ano, recibimos tantos dibuixos de China que estábamos negros, ainda que os chinos non sexan negros. Porque estábamos pensando, pois vai gañar un chino e que facemos? Porque unha das cláusulas dos premios era pagarlle a viaxe. Dicíamos, se gaña un chino, estamos perdidos. Afortunadamente non gañou un chino. Non sei se algún de nós, dos xurados, pois dixo, vamos a non votar polo chino. Había dibuixos moi bons de chinos. Algún estará posto no museo, non o sei. Pero chegaron cantidade de dibuixos de China. Despois tamén, nos últimos anos, xa que se fixo, chegaron moitos de Irán, da escola de Tabriz, que debían ter unha escola de dibuixantes que aparecían a moreas dibuixos de Irán. É curioso como evoluciona o mundo, porque quen pensaba antes que iba a haber caricaturistas neses países? En Turquía, bueno, eu me estou estendendo moito, estaredes hasta o gorro de tanto falar. En Turquía, a Asociación de Humoristas Gráficos ou Caricaturistas se xuntaban e presentaban o que estaban facendo. Entón, opinaban sobre eso e decían, eso, 3 meses de cárcel. E pensaban, pois publico ou non publico, depende de si tiña gañas de ir á cárcel, que me parece que non era moi agradable, ou non. E así facían, o sea que era unha presión tremenda dos poderes e, sin embargo, saían caricaturas. Eu creo que a presión é como o pé pisando xente, dá pé, neste caso, a que se fagan caricaturas. O sea que o humor xurde na dificultade. Vaya rollo. Pois, se queredes facer unha última pregunta, pois entón deixámoslo aquí. Moitas gracias, Xaquín. A ti. Penso, bueno, para min foi un placer esta charla contigo e con todos vos. Parabéns por esta homenaxe tan merecida. E nada, moitas gracias a todos vos por estar aquí. Xa sabedes que a exposición ainda podese ver ata 27 de xuño, sí. Pero ainda quedan outros moitos actos dentro desta homenaxe. Moitas gracias ao Museo do Humor outra vez por convidarme. Ai.